O BNG tiña previsto celebrar o pasado 29 de setembro unha comparecencia da súa portavoz nacional no Pazo de Goiáns. Unha semana antes do acto presentaron no Concello a solicitude do permiso, pero para a súa sorpresa, un día antes do mesmo, o Executivo local decidiu denegarlle a petición, argumentando que a actividade prevista incumpría o acordo de usos establecidos co Ministerio de Cultura, cando se efectuou a súa compra. A decisión non caeu ben nos nacionalistas, que consideran que a xustificación dada polo equipo de goberno non ten fundamento xurídico. Desde que se inaugurou o Pazo de Goiáns lévanse facendo actos de diverso tipo, actos moi variados, e que non todos teñen un encaixe pois, na finalidades de usos que eles argumentan na denegación, na notificación que se nos fixo, eses usos dos que falaba antes, que foron firmados co Ministerio, pois os actos que se levan facendo desde que se inaugurou o Pazo, como digo, nin siquiera teñen encaixe todos neses usos que eles alegan. Segundo eles, a negativa do Concello responde máis ben a unha decisión arbitraria e malintencionada. E digo malintencionada porque, como dixen, tiñamos o permiso solicitado dende unha semana antes do día 29 e notificóusenos 24 horas antes, con data do 28 de setembro. Entón, entendemos que é moi malintencionada porque nos deixou a nosa organización sen marxe de maniobra para poder realizar o acto en outra instalación. Esta mañá os nacionalistas xa presentaron un recurso no Concello para que se declare nula esta decisión e se lles permita poder realizar o acto como tiñan previsto. Dende o BNG entenden que a medida é unha falla de respeto cara á súa organización política e recordan que nos últimos anos, con gobernos de distintos signos políticos, nunca se vetou a ningunha organización política o uso dun inmoble municipal. Con este goberno de hoxendía de Boiro, que ademais presume de progresista, pois que parece que están dispoñendo do Pazo como se fose do seu ben privado, como se o Pazo fose un ben privado deste goberno e non de todos e todas os veciños de Boiro, como si se adquireu no seu día, e que o Pazo sí que tiña esa finalidade, rescatalo para o uso público e para que fose un acto que puderan disfrutar e facer uso del todas e todos os veciños de Boiro.